Moi boa tarde, casi serán. Aquí un novo programa de O Noso Básquet, onde trataremos toda a actualidade do básquet galego. Neste caso xa competicións de alto ritmo. Temos a Primeira Federación, temos a ACB, como sabedes, primeira xornada, e tamén a Copa Galicia Feminina con Susana García e, por suposto, os máis peques, o Club Baloncesto Allariz. Comenzamos, como todas as semanas, ca análise por parte do noso gran Paco Trigo. Moi boas, Paco. Como? Hola, que tal? Como foi a cousa? Bueno, pues, un pouco de todo. Por suposto, hai que empezar polo Leima. Debut na máxima competición nacional e de que maneira. Pasa por formar parte da historia da ACB ante 9.300 aficionados, un escenario espectacular contra un dos mellores rivales posibles, o actual campeón de Liga e nos últimos anos posiblemente o mellor equipo de Europa, e un final de película. Bueno, non se pode pedir máis, un pulo para o baloncesto coruñés. Non vou entrar moito neste partido porque xa os compañeiros, pois, na tertulia analizarán máis polo miúdo, pero sí é verdad que en todo o partido Leima, que había momentos que parecía que podía desengancharse do partido, foi fiel ao seu estilo e saliulle cara. Moi ben o Leima, nada máis que dicir, xa deixo en mans dos compañeiros o análisis máis profundo. En canto ao Breogán, pois bueno, derrota, non xogou ben o Breogán, pero nos tres primeiros cuartos mantívose aí, un pouco en base á calidade individual de Moore, de Hilliard, pero no último cuarto veu un apagón, un 14-0 xa levou a diferencia de 17 puntos, e a partir dese momento cada xogador empezou a facer un pouco a guerra pola súa conta, é unha derrota da que debemos aprender. No resto dos partidos de ACB, pois, como dous bloques. Houbo tres partidos que foron bastante igualados: o Baxi Manresa Valencia, con victoria local, desde logo empezou mellor o Manresa, o Valencia foi chegando, e a 3 minutos de final parecía que tiña o partido donde quería. Pero a calidade de Cameron Hunt e de Alston Jr. pois decantou o partido para os locais. Outro partido igualado foi o que enfrentaba a dous entrenadores veteranos, Vidorreta e Lasso, Laguna Tenerife Basconia, moitas alternativas, un partido con continuas variacións, e decantouse ao final para o equipo canario pois polo dominio interior e por unhas perdas de balón do Basconia. Outro partido tamén moi igualado e que implicaba outro equipo recién ascendido foi o Casademont de Lleida. Neste partido, bueno, un pouco anárquico, con cambios continuos no marcador, Lleida chegou a estar no tercer cuarto 10 puntos arriba. Nese momento, pois, bueno, non sei se foi provocado e que realmente perdeu os papéis Porfirio Fisac, pero a partir da expulsión o partido cambiou, incluso o Casademont puido ganar sen ter que ir á prórroga. De todas maneiras, Lleida deu moi boa sensación e o resultado final de 11 puntos arriba para os de Zaragoza é inxusto a todas luces. E logo houbo outros catro partidos que quizás foron máis fáciles para os equipos vencedores, dentro do que é ganar nesta categoría. Ventaxas de máis de 15 puntos no Juventud Murcia, Juventud moi ben, xogou un gran partido, Tomic moi ben, pero sobre todo o Robertson, que volveu ser o do Obradoiro, 25 puntos e 28 de valoración, dicen que, bueno, que está outra vez de volta. Unicaja Basket Girona, pois bueno, ganou Unicaja ben, Unicaja no seu línea, na línea de campeón de Supercopa, defensa agresiva, como consecuencia Girona mal porcentaxe de tiro, 18 perdas de balón na súa línea. E Dreamland Andorra, o Dreamland foi o único equipo visitante que conseguiu alcanzar unha victoria, decidiuse na segunda parte de todas maneiras, non? Un 33-53 no segundo tempo foi o que decidiu o partido, pois, con comodidade. Importante Condit, cerca dos aros, vai ser un xogador importante esta temporada na ACB. E o Barça Covirán non tuvo moita historia. Xa na primeira parte ganaba 43-21 o equipo barcelonés, bueno, destacar a actuación nesa primeira mitade de Meto e de Parra, e por Granada sálvase Sergi García, que fixo un excelente partido, parece que está abonado a facelo ben contra o Barcelona. O COP, que xogou o sábado moi ben, un partido espectacular, xogando a un ritmo trepidante, tamén xa na primeira parte ganaba de 20 puntos, co cual permitiulle rotar e facer algunhas probas. Moi ben, de feito un cabeza a liga, unha victoria contundente. Obradoiro empezou moi ben, de feito no descanso ganaba por 8 puntos, 31-39, pero despois do descanso quizás acusaron a baixa de Mikovic e tamén que apareceu un Jason Granger espectacular. Bueno, alcanzaron unha ventaxa de 13 puntos os estudiantiles que pode ser importante de cara ao average ao final de temporada. E a baixa, xa digo, notouse e a dificultad que ten que ten que xogar Millán Jiménez de 4 e pode ser unha solución útil contra equipos de menos nivel, pero contra os que están peleando polo ascenso a cousa é máis complicada. Outro partido importante, porque enfrentaba a dous dos aspirantes ao ascenso, foi o de Tizona Palencia. Partido moi igualado. Atención a un xogador de Tizona, Jones, que mide un 80, bueno, un xogador espectacular no seu primeiro partido nesta competición, pois aos 30 puntos, 27 de valoración, en fin, vai ser un xogador a ter en conta. Con todo, os burgaleses protestaron algunhas decisións arbitrais ao final do partido, pero o partido foise para Palencia. Os demais favoritos para o ascenso todos gañaron e ganaron con certa autoridade. Betis en Guipúzcoa, San Pablo na casa, Fuenlabrada en Morón, con contundencia, ganaron por máis de 15 puntos, xogando aceptablemente ben para ser o primer partido de competición. Nos demais, pois este a Menorca ganou a Zamora, un partido apretado, solamente ao final puideron dominar o partido, pero cunha gran actuación de dous coñecidos da aficións galegas. Arteaga, que meteu 29 puntos e tuvo un 34 valoración, e Pol Figueras, o base que estuvo o ano pasado en Santiago. Valladolid ganou a Alicante, Alicante non xogou un bon partido, solo se salva dun, xa digo, un partido mediocre Larsen, e por último a Mix Castellón Alimerca, que ganou con facilidade Castellón, de feito na primeira parte meteu 52 puntos, o cual quere dicir que Oviedo non se apretou moito atrás. Bueno, en líneas xerais isto acaba de empezar, sí se ve que hai equipos que xa empezan a querer mostrar a súa contundencia, cada semana cambiará as tornas en unha competición moi moi traicionera, moitas veces decídese non polos partidos entre iguais, sino por confiarse contra os equipos da media ou da zona baixa da tabla. Pola miña parte, pois nada máis, emplazo para a semana que ven e os compañeiros desenvolverán agora as seguintes seccións. Imos ca laretada, con todo o cariño a expresión, con Ovidio González, Sergio El Pon e Roberto Anidos falando do Leima, etcétera, etcétera, etcétera. Moitas gracias, Paco. Unha aperta. A vos. Despois da análise de Paco Trigo continuamos ca nosa laretada, como chamaremos habitualmente. E para elo temos ao señor Ovidio González, ao señor Sergio del Pon, e nos ponemos así para decir Roberto Anidos, moi boas. Grande, grande Coruña, moi boas a todos. Sempre. Hola. Confiamos, sempre confiamos. Parabéns, parabéns. Boas. Gracias. Podes decir que estiveches ali, ni máis ni menos. Como foi a cousa? Conta. Bueno, destes días que eu penso que somente este deporte che pode deixar, non? O sea, estaba claro que, bueno, como estábamos a dicir fai unha semana, o Leima non tiña nada que perder e tiña moitísimo que gañar, non? Entón, pero naide esperaba isto e que logo entraremos máis en profundidade, no?, de como foi o partido, pero ao final, cunha mezcla de pizca de sorte e unha mala xestión do Real Madrid nas súas últimas posesións, pois permitiu a milagre pois, dunha tarde noite que non se esquecerá nesta cidade, seguro. E ti sendo testigo directo dela. Despois, o partido anterior desa xornada, o domingo pola tarde, xugaba o Breogán co Surne Bilbao Basket. Ovidio? Mal partido, en liñas xerais, dixo Mirsicho acabar o encontro, nada que engadir ao que dixo, mala defensa, moi mala selección de tiros, pésima porcentaxe en tiros de dous, así é moi complicado. Vimos que cando xogaran con Leima en Pontevedra aquel partido que fixeran creo que fora unha de 26 en triplas ou unha cousa por o estilo. Bueno, onte aconteceu cos tiros de dous. Mal no rebote, mal nos tiros libres, mal na transición defensiva, bueno, non estuvo acertado o equipo, un equipo con moitos picos e, bueno, fronte a un equipo que viña lanzado de xogar dous partidos nunha semana, competición europea non moi exixido, pero bueno, sí con outro ritmo, pois pasoulle por encima ao Breogán. Sergio, na primeira federación, cara e cruz, vitoria do equipo de Ourense, a verdad, o sábado magnífico o partido, e o domingo o Obradoiro tuvo o partido da xornada, pero perdeu en Madrid. A ver, vamos a empezar por Club Baloncesto Ourense, é dicir, gañou cunha solvencia terrible a Cartaxena 101-73, é dicir, Ourense con seis xogadores por enriba dos dobles díxitos. Esa é unha teoría que manteño, que cando non con seis, con cinco xogadores sobrepasan esa cifra, é prácticamente moi difícil perder un partido. É dicir, eu vin o partido un rato e xa o dixen outro día, atención ao Club Baloncesto Ourense. É un equipo moi serio, xoga un baloncesto moi atractivo, comete moi poucos erros e ten xogadores importantes, como é o caso do base do portugués de Lisboa, de Brito, outro portugués, de Crique, ten unha serie de xogadores que compensan en todo momento o quinteto que está en pista e ganou cunha solvencia terrible. Ao descanso xa gañaba creo que de 20 puntos con 46 anotados así. Obradoiro, mal partido. Mal partido no sentido de que con 69 puntos é moi difícil gañar en ningún sitio. Tuvo unha primeira parte que levou a iniciativa no resultado, no marcador, pero logo tuvo unha segunda parte moi mala. En defensa do Obradoiro, que chegou cunha rotación moi corta, porque Mikovic lesionouse o martes, esconderon a lesión, fixeron unha proba o sábado, non puido xogar. Alex Galán estivo vomitando antes do partido, durante o partido, para min foi o millor, e Sergi Quintela o venres tuvo unha escordadura de nocello e creo que tuvo que xogar cun vendaxe especial para poder estar no partido. Si tú lle engades a isto que o plantel ten de xogadores, falta Álvaro Muñoz e hai xogadores como Tomeu, que ten unha participación moi pobre, pois a rotación quedase corta ante un Estudiantes que ten a Granger, e Granger cando foi na segunda parte dixo: "Darme el balón e isto lo gano yo". Efectivamente, 20 puntos, asistencias por todos os lados, e despois con un xogador interior, Barros, tamén determinante. O Obradoiro, si non cambia a dinámica do xogo interior, vai no pasar mal. Antes de entrar en tertulia, quero saudar a todos os raparigos e raparigas do Club Baloncesto Allariz que están seguíndonos neste intre desde o restaurante Allarico, justamente ali na súa terriña. Moi boas de parte destes mestres e a seguir traballando moito polo baloncesto, gran rapaces. Terra. E tamén ao PAB Básquet de Lugo, que tamén está emitindo este programa neste momento en directo, co cual comezamos a tertulia. Robert, a man é túa. Por onde queres empezar? Bueno, polo principio, vou explicar un pouco. Hai que pensar que dende o ano 2007, cando o Guipúzcoa Basket se estreou e gañou o Málaga, que foi o ano anterior campeón, non ocurría que un debutante que gañara o vixente campeón. O sea, xa facía moitísimos anos. E logo, un pouco para dar lustre ao que aconteceu onte, é a segunda mellor marca de asistencia nun partido nun debut en ACB. Tamén é de 9.500 espectadores, tamén é o Guipúzcoa, e bueno, foi unha auténtica festa, todo o papel vendido, 9.300 espectadores, todo funcionou estupendamente ben. O pabillón é verdade que está moi ben montado, tanto todo o que o sistema audiovisual Aí, aí facendo daño, facendo daño. Iba a decir chora eu a ti. Robert facendo daño xa de entrada. É certo que dá gusto ver un partido así, porque dá gusto, la verdade que é unha maravilla, incluso con un montón de xogos de luces, logo cando eran O vídeo, outra máis. O sea, que se nota, o sea, nótase que se ha invertido neso fai pouco e que hai moitos avances, en realidade sí que se nota. É certo que eu son moi clásico de ir ao pabillón e de ver o partido, pero sí que dá gusto, dá gusto verlo. É que as plazas de toros indoor dan moito xogo para condicionar para o baloncesto, non? E sobre... Perdón. Sí, dime, dime. No, sobre todo unha cousa que parece unha tontería. O ruido, a música que poñen, como soa, o ambiente, non sei como dicirche. O vídeo. O sea, noutros pabillóns hai un ruido Dios. ensordecedor, Nos vamos. estás a retransmitir, non oes nada, o speaker ponche a música a 100 por hora, aquí estaba todo perfecto. O sea, é verdad Balanceado. que Estaba todo balanceado, verdad? É verdad. Sí, pero me imagino que solucionarán o tema da prensa, ¿no? Uf, o tema da prensa nos Digo, no, porque un pabellón con 10.000 localidades que creo que está capado para 20, 24 acreditacións. Sí. Estamos. Pois me parece moi ben o tema das luces, me parece moi ben o espectáculo, me parece perfecto. Pero, bueno, digo eu que terán que solucionar ese problema, ¿no? De capacidade. A prensa puxéronnos nunha tarima no fondo, entón, claro, é feita ese proceso para a prensa. Entón, eles han collido un sitio, é certo que somente collen 24 persoas, que sí, en realidade paréceme pouco, non? Supoño que o terán que mellorar, pero sí, é certo, é certo. Bueno, sí, bueno, a parte do estético, do tal, eu vin o partido a segunda parte, decir, porque acabei, rebotábame un pouco os balóns na cabeza, porque estuve vendo Breogán, o vídeo, vin o Breogán. Depois enganchei a segunda parte do Si ganara Breogán, non iba a decir que oíra o Breogán. Pero do bueno, Leyma va. E a vez o Obradoiro, é dicir, nunha tabla está vendo un, noutro e tal, é dicir, tal. E a mí o que me pareceu a vitoria do Leyma, fantástica vitoria, e creo que colleron ao Madrid no momento preciso, é dicir, este Madrid non ten nada que ver co Madrid da temporada pasada, porque ten baixas que non supliu, importantes. Eu creo que a marcha de Yabusele fíxolle moito dano, aparte da retirada do Chacho, de Rudy, que non está Poirier, que Ibaka non xogou, que Hezonja tampouco xogou, e eu creo que ademais a xestión, eu alegro moito pola vitoria do Leyma en sí, e por un pouco por un Madrid, creo que foi un tanto sobrado, porque a última xogada do partido, aparte que o Madrid foi deixando tiros libres no último cuarto por todas as esquinas, a última xogada, no, un equipo como Madrid non pode permitir non facer falta na acción de Brandon Taylor. Es falta, tiros libres e para casa. Entón, Queríache explicar, non, o que foi o partido, e logo, se queres, falamos. El Real Madrid, en realidad, domiñou, que pasa? Que non domiñou moito, o sea, de moita vantaxe, non? Entón, eso, digamos, permitiu que o Leyma, que é certo que nunca se deixou desfalecer, non? O sea, víase por debaixo, víase de 7 puntos, logo no terceiro cuarto é certo que chegaron a estar de 13 en baixo, pero tiveron os seus millores minutos con Jakovic e con Taylor en cancha, que foron os máximos anotadores, lograron entrar de novo, e logo nos últimos intres o Madrid o tiña bastante controlado, pero de repente non xogaron ben as súas bazas e deixaron que se fixeran como ben dis ti, se fixeran unha falta rápida serían dous tiros e seguirían gañando e seguirían tendo a posesión. Xogaron a defender, e de repente xa ese 3+1 con moita fortuna, hai que decir, é un tiro contra tabuleiro, entra e punto. Sí, pero Si, de todas formas, nesta situación, dice, para que un equipo como Leyma ou Breogán ou calqueira abaixo lle gane a un Real Madrid, ten que ser nestas situacións. Sí, non pode ser de outra. Principio de temporada, con moitas baixas, e aínda así que o equipo grande, seña o Madrid, como lle pasou ao Barcelona o ano pasado en Palencia, que foron unha prórroga e acabou ganando de milagro, que estuvo a punto de palmar. Por qué? Porque, bueno, a ti te sale todo e o outro chega como chega e na situación que chega. Sobre a mala decisión de facer unha falta ou non, bueno, agora eu sempre son máis partidario de facer a falta, hai moita tendencia, ou polo menos había, non sei a tendencia que virá este ano de defender as últimas posesións, e, bueno, a xogada de Musa totalmente desafortunada para o Madrid e afortunadísima para o Leyma, que lle dá a opción de con ese. Además, bueno, ganarlle o Madrid cun mandarinazo, esto es poético. Quero dicir, Ai, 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 claro, ai. Eso, vamos, o faga o Leyma, o faga que no faga, quero dicir, eso está ao alcance de moi poucos e evidentemente eu levei unha alegría porque palma o Madrid, pero fundamentalmente, bueno, porque gaña Leyma, que é unha forma de presentarse na Liga cunha acreditación, unha carta de presentación importante, claro. Falando do Madrid, eu estiven a falar antes de comenzar o encontro, estuve con Herreros, con Felipe, estábamos a falar un pouco desto, no? Deste intento de fichar a alguén, no? Pola marcha de Yabusele. Eles me confirmaron que estiveron con moita insistencia para fichar a Darius Bertans, que ao final o Dubai BC pagou o dobre que pagaba o Madrid, e por eso o perderon. E dixéronme unha cousa que me sorprendeu un tanto. É que van a esperar 4, 5, 6, 7 xornadas, porque queren ver realmente que necesitan fichar. E incluso non esconden que se teñen que fichar un 3, que o ficharán, que se teñen que fichar un 2, que o ficharán. Eu sempre pensando. Perdón, sí, dime, dime. Sí, digo, é que a aposta de Ratameis é que no Cestarría subimos e tal, e é un xogador que o fichan como tirador, hombre, todo o mundo temos a imaxe de Carroll como tirador no Madrid, pero que este xogador, un tirador non pode pensar o que pensa este para tirar. Normalmente busca finta, busca tal, aí estás morto. Un tirador aí ten que ser fulminante, recibir e tirar ou buscar outra solución. Entonces por aí ten unha idea moi importante. Onte creo que fixo 0 puntos en 20 minutos. Cando ven o Madrid a Lugo? Antes de que fichen todo esto, quer decir, porque Despois, despois, despois. No, No, pero sorprendeume porque pensaba que ficharían un 4, non? Sí. E cando me confirman que non están atados a ningunha posición, que se teñen que fichar un 5 será un 5, un 4 será un 4, un exterior será un exterior, pero que van a esperar un mesiño e medio para facelo. Robert, pensando no Leyma, Tompkins, que como está a cousa? Verémolo pronto? Progresa adecuadamente. É a segunda vez que me dicen. Sí. Hoxe, antes Todos de entrar. temos, no, porque temos a orden de decir todos o mesmo. Oye, Robert, queda un detalle por nomear que foi a homenaxe a Xesús Lence, non? Que en paz descanse. Sí, a verdade é que incluso estaba ali a filla, emocionouse moito. Estivo especialmente exultante ca victoria do Leyma Coruña, o sea, se lle veía moi cómoda e bueno, viviu a festa como unha máis, aunque é verdade que se sintiu ben nese sentido cando Bueno, pero para Carmen Lence, o equipo de Galicia é o Breogán, porque a semana pasada lin nunha tribuna, non sei que xornalera, me perdonen o xornal que era, ela decía que o equipo de Galicia que era o Breogán. Entonces non sei como está ahora esa. Bueno, Del Pon, aí vas facer pouco furado, quero dicir, porque neso No, estou facendo quero dicir, ningún furado, estou dicindo Carmen porque Lence no. é a presidenta dunha empresa que ten varias firmas comerciais, que está radicada en Lugo e que ten implantación en todos os sitios e que sponsoriza dos equipos, pero sin lugar a dúbidas o seu equipo. E o seu sentimento está co Breogán en Lugo, quer dicir, Seguro, lo demás seguro. está ben, quer dicir, ela cumple e perfecto, vai a un acto en que honran o seu pai e que ela pense que o equipo de Galicia é o Breogán, pois claro. Eu non estou discutindo eso. Me parece moi ben, me parece No, tú o homenaxe, porque ves facer no, sangre. Porque eu ademais coñecín E pouca sangre, e pouca sangre. Me parecía unha persona excelente. Eu non vou facer ningún sangre. Eu digo o que ela omite o xornal, o que eu lín. E lín eso. Entonces onte estaba co equipo da Coruña, pois no acto de homenaxe a seu pai. Roberto cho dirá ahora, pero eu xa tamén che digo o meu. En Coruña están contentísimos coa sponsorización fidelizada de Leima ao equipo e en Lugo estamos encantadísimos co patrocinio de Río durante décadas o Río Breogán. E hasta aí. Eso. Hasta aí. Non estou discutindo eso. Sí. Que me parece que é perfecto. Eu solamente analizo o que houbo puntual, pois esta semana Pero Sergio, na Coruña con o partido. Sergio, esto es como si tes dous fillos, queres os Claro, dous. hombre. Sí, por eso tal. Ao máis, outro menos, pero os dous, sí. E os que temos netos, pois imagínate. Pois claro. Ovidio, como vai a festa despois da derrota? Bueno, tratando de asimilar aínda. Eu vin un partido, bueno, non inesperado, pero bueno, todos esperábamos evidentemente outro tipo de partido, despois analizándolo dices, bueno, pódese dar. Fronte a un rival, Avanzaches, por certo, na previa, o pasado venres, o problema do xogo interior de Breogán. E onte veuse, non? Sí, deuse o problema do xogo, pois sí, bueno, superáronte claramente no rebote, pero superáronte no rebote defensivo. Quer dicir, porque no rebote ofensivo os dous equipos estuveron moi parellos, 8 e 9, o que pasa é, claro, eles colleron 34 rebotes defensivos para un total de 43. Isto por que veu dado isto, fundamentalmente? Home, primeiro porque dominan a súa pintura fronte a un Breogán que non intimida na pintura, e menos na pintura allea. Pero veu dado porque Breogán fallou moitas canastras debaixo do aro, fallou moitísimos tiros, o que comentábamos antes, fixo unha porcentaxe en tiros de dous dun 39%. Isto é indigno, quer dicir, isto, en elite non se pode dar isto. Fixo a mesma porcentaxe de 3 que de 2, que foi o que salvou ese marcador. Pero tú non podes facer un 39% en tiros de 2. Claro, eles dominaron o rebote, correron. E que lles propiciou eso? Porque isto foi un efecto cadena. Breogán non anotou, non anotou. A pintura de Bilbao dominou na Bilbao. Que propiciou eso? Contraataques, correron, nosotros temos mal balance, os contraataques os levaban, sobre todo, evidentemente, os xogadores de perímetro, falta personal aos tiros libres. Nos acribillaron nos tiros libres. Los tiros libres foi outra barbaridade donde se marcharon dunha maneira brutal. Quer dicir, fixeron en tiros libres, teño por aquí, o Breogán fixo unha marca de 11 de 17 en tiros libres e eles tiraron o doble de tiros libres, 34 tiros libres. Sí, a verdade é que acabache así un pouco tal, pero bueno, tamén dices, podía suceder, como de feito sucedeu, e bueno, eu dixen o pasado martes que prefería empezar xogando fora, porque este tipo de cuestións con tanta xente nova é fácil que se dé, o equipo está moi verde, e, bueno, pues a seguir avanzando, que é do que se trata. Eu, para min, sí. Para min hai un dato, un momento, para min clave no desenvolvemento do partido, que é o inicio do terceiro cuarto, no terceiro Do cuarto. Último cuarto. Sí. No, bueno, a min a clave primeira ven no terceiro cuarto, cando entra ONU no quinteto e tarda moitísimo tempo en reaccionar o banquillo do Breogán non cambiando a este xogador. É dicir, ONU crea un caos na defensa do Breogán, baixo o meu punto de vista, terrible. É dicir, perdeu o sitio en defensa. É dicir, e hai unha serie de desaxustes e unha serie de despistes que o pobre chaval non sabe de onde ir. O resultado é un parcial de 11-0 que fai Surne Bilbao e aí abre a primeira brecha importante do partido. E o que levamos falando xa do Breogán, do que vai de temporada, o tema do xogo interior con ONU e con Apic e Saco. Entonces, frente a un equipo que ten Un tipo como Inalson, que sabe de que vai isto, pois por aí ten un gran problema. A min, depois, o xogo exterior de Breogán encantoume. Tú tes a un xogador como Hilliard, que é capitán xeral neste equipo, non? Pero sí. Para min o problema que ten aí, xa te digo, nesa situación de ONU, para min aí pois Misic pide un tempo morto, pero xa ten un 11-0 encima, eh. Eu quería Foi un momento importante. Quería dicir un pouco, vamos a alternar cos dous partidos, se queredes. Eu penso que o Leima tiña un plan para xogar contra o Madrid. Estaba obsesionado co rebote, e máis colleu sete rebotes máis que o Madrid. E estaba obsesionado con xogar rápido. O sea, as súas canastras as anotabas todas, a maioría delas nos 6, 7, 8 segundos primeiros da posesión, non? Para fuxir do 5 contra 5. Eu creo que, volvendo a Bilbao, e hai que recordar que gañar fora de casa é moi moi complicado en ACB. Non? Entón, eu creo que se xogou o que quixo o Bilbao, o que quixo Ponsarnau. Eu vexo brotes verdes no Breogán, a mí gustoume o equipo en moitos minutos, gustoume moito Apic, gustoume moito algún xogador máis. Está claro que todos os focos os levan Moore e Hilliard, pero ten que haber un pouco de todo e sobre todo equilibrio dentro fora, e hai que ter en conta sobre todo a mí Apic gustoume moito. Sobre isto, perdona, sí, No, sí, di tú. No, sobre o que apuntabas, que tes razón, se o curso que quixo Bilbao, aí tamén entra, si vos fixades, outra variable na ecuación. O Breogán estaba cun base nada máis, Moore. Somogyi xogou só un partido de pretemporada en Foz, que era o primeiro ou pouco menos de tal. Onte probárono e durou 5 minutos. Pasoulle o partido por riba, o partido pasoulle por riba e Moore evidentemente non pode xogar toda esa carga. Entonces o Breogán foi incapaz de xogar o que lle interesaba desde a posición do base, porque Moore chegou un momento en que estaba totalmente cascado. As transicións defensivas, Moore quedaba e era non o último, viña despois do último nesas transicións defensivas. E sobre o que apuntades os dous, Hilliard nunha entrevista que deu a finales da semana pasada, pediu unha cosa que para min é fundamental, que é paciencia. O sea, este é un grupo totalmente novo e que teñen que xuntarse e teñen que empezar a xogar. E iso é o que se necesita. Eu ben sei que, sobre todo pos equipos pequenos, isto da paciencia é moi complicado, non? O sea, porque xa rápido pedimos decisións drásticas. Me refiro ahora á contorna, non os que analizamos e tal, que o miras máis de outra maneira, non? Pero bueno, eu creo que hai que darlle confianza e o xogo interior, pois estamos no de sempre, o que eu dixen outro día e que é o que comentan desde o club, quero dicir, hai que ver se fixeron unha serie de apostas, hai que ver a resposta que teñen nos partidos e se non responden, pois evidentemente haberá cambios. Eu vino sufrir. Sí, no, vino sufrir contra Ginalson, pero pero supongo que Belko se vai un equipo cun cinco grande, xogarás máis abertos e buscarás as túas. Claro. Pero sabes cal é a diferencia? Este chico, en teoría, ONU, este rapaz, viña acreditando un lanzamento de tres puntos na Liga Alemana cunhas porcentaxes bastante boas. Eu diría que moi boas para un 2-11 que tal. Pero é que aquí ni siquiera non sei si porque lle custa, porque o ritmo é evidentemente distinto, non encontra o sitio, está totalmente perdido ou que, é que ni siquiera no exterior o ves que, sabes, cando recibe un balón está de lado o aro, é un tipo que xoga de espaldas ao aro, que como falto de confianza, non o sei. Eu entendo que si en catro ou cinco xornadas ou tres, quer dicir, salvo que haxa unha oportunidade de mercado destas que nadie pode deixar escapar, si non encontra o seu sitio na dinámica, pois eu creo que estará máis fora que dentro, pero bueno, eu tamén creo que hai que darlle un pouco de marxe para ver como se desenvolve. Eu confío en algún xogador que anda por Valencia, Cecais. Non sei, nunca se sabe. Bueno, se pode. Quédanos 5 minutiños. E a pasta? A pasta, xa me entendes. Quedan 5 minutiños para a primeira federación no día de hoxe. Sentimos moito a Ourense e a Santiago. Outro día daremoslle moito máis chance. Pero o tema da Coruña creo que merece a pena, sobre todo. Sergio, mestre, eu concordo antes de... Voulle dar a razón por unha vez, que non vaya como que vai haber continuidade, voulle dar a razón a Del Pon no que a min Ourense me gusta moito e a ver como se vai desenvolvendo esta liga, que é moi complicada, pero ojito con Ourense. E agarra esos partidos moito, sí. Pensei que ibas a dar a razón con algo do Breogán, pero No, aí bueno, no, aí no. Partido, xa me perdo con tantos partidos. Partido do Obradoiro, no, Ourense non, o do partido do Ourense non tuvo ningún tipo de historia, é dicir, gañou desde principio a fin. Eu creo que a primeira vez vai ser teño a impresión de que é unha competición, que son dúas competicións, non? Unha parte de arriba e unha parte de abaixo, pois como equipos como este Cartagena, Cartagena, Morón de la Frontera, creo que se chama, incluso Oviedo. Por certo, que o San Pablo Burgos, que lle gañou a Cantabria, creo que denunciou Cantabria alineación indebida por os cupos de Sí, justamente. De E San teñen Pablo. base para facelo, a ver que pasa. Era o que lle faltaba, o San Pablo era o que lle faltaba. Falando do Obradoiro, hai unha cousa que a mí me sorprendeu moitísimo, que foi, despois de ver o partido contra Leima, vimos a Jack Stephens, que foi a sensación, con 27 ou 28 puntos, con cinco triplas, aí xogando pick and pop e tal. Pois ante Estudiantes, ni unha soa vez. Ou creo que tirou tres veces, fixo un sei dous tiros de tres. É dicir, Chámase scouting, Sergio. Sí, xa, é que esa película xa levo todo o día, levo 2 días co scouting. O scouting existe desde que existe o baloncesto. É dicir, antes ibas aos partidos e tomabas nota ali, este movimento así. Bueno, ahora hai vídeos. Pero o que eu me refiro, efectivamente, o que lle fixo Estudiantes no pick and pop foi cambio de defensivos, iso mismatch, entonces eso, Obradoiro atacou no cun pequeno contra un grande, moitas veces Leimanis, Sergi Quintel, etc. Pero si tú tes un xogador que debaixo do aro prácticamente nin aparece por ali, dicir, tes que ese tipo de situacións terás que solventar. Si non, é dicir, entre os dous pivos do Obradoiro creo que fixeron 6 puntos ou 7 puntos. Entonces, si tú estás atacando todo o rato, estás generando desde fora, para dentro, esa parte que eso é bastante agotador. E repito, o Obradoiro presentouse no partido, xa ten unha rotación de por sí bastante curta, cos problemas pois de enfermedade de Alex Galán, que para mí foi o mellor, problemas de Sergi Quintela, que para mí fixo un partido pero moito máis que aceptable, e a falta de Micovic, que en principio é un xogador titular aí no 4, que é un xogador non para estar de debaixo, pero para abrir campo, e un xogador fichado con ben de experiencia en Europa. Entonces, o que vin aí, eu xa vi desde o principio de temporada, ese problema do xogo interior, porque Stevic ten 40 tacos, eh. Ten 40 tacos. Entonces, si el Jack Stephen este non entra en dinámica, non entra en ser un xogador importante que faga daño, pois aí o Obradoiro vai ter complicadísimo, porque eu creo que Estudiantes por nomes creo que é o mellor equipo. Porque, por exemplo, bueno, aparte do de Granger, que foi fundamental cando o partido houbo que decidilo, pois decidiu Noel, Francis Alonso, que si facer un gran partido pois fai daño, Garino, el tirador este Smith, é dicir, e por dentro ten a Barros, que rebotea e é un xogador importante para Breogán. Obradoiro ficharon a Brad Davidson. Oiga, ha dicho para Breogán, eh? Como dixo vostede para Breogán. Ah, como gran o subconsciente sempre. Ten fixación, ten. E leva unhas porcentaxes moi malas. Entonces así, eu creo que o peor de todo non é perder, o peor de todo é perder por 13 puntos, eh? Porque creo que os average van a ser moi importantes, porque eu creo que se vai decidir todo nos enfrontamentos directos. entre os equipos favoritos. E despois se andan aquí en Santiago, pois hai xente con certa mala baba, non? Que algún colega meu xa me mandou, me dixo: "Oye, que Pol Figueres co Menorca fixo 7 de 12 en triplas, 21 puntos. E que Fernando Zurbriggen foi clave na victoria de Fuenlabrada en Morón, con 15 puntos e 25 ou 26 de valoración", non? Pero bueno, eu creo que é o primeiro partido e imos ver como evoluciona o equipo, sobre todo co xogo interior, porque eu creo que ten demasiados xogadores pequenos, por así decirlo, e eso non sei como lle irá a Gonzalo con eso. Estamos no tempo xustiño. Se queres engadir algo ao que dixo Sergio antes de despedirnos. No, que non miro nada, hombre. No, eu vin o Obradoiro un rato. Sí, Sí. Eu tamén, eu vin. Eu Eu estou tamén. vendo un rato e vou dicir, home, do Obradoiro estuve mirando o que estuve mirando, buscando precisamente o que comentaba ahora Sergio do poste este, pero además falábamos na casa vendo, decía eu: "Este tipo, eu non lle vin tirar o tempo que vin, non lle vin tirar ni unha", cando aquí foron tiros. auténticos, eh? Tres tiros fixo todo o partido. Por eso, sabes, e aquí fora un espectáculo e aí quedei, e despois quedei prendado con Granger, quero dicir, eu creo que vai marcar outro nivel na liga mentres lle aguante, con que aquí eu a Lev levo a mamado anos e aquí isto é unha carreira moi, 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 moi longa e eu xa apuntaba un pouco outro día e dicía que para min os equipos teñen que facer son equipos de xogadores LEB que coñecen bueno, primeira FEB ahora, que coñecen a competición, duros e que aguanten e isto non é para galgos, sabes? Isto é para trotós que aguanten o tirón largo. Eu estou de acordo con todos os outros, pero sobre todo o que decía Sergio, no? Eu creo que estes partidos o básquet average vai ser fundamental. E hai que intentar, se perdes, hai que intentar perder do menos que se poida. Sí. Porque pasou do menos 5 ao menos 13. A eso vou, a eso vou. E logo choraremos. Logo na xornada 34, que si aquel día de outubro o Gallá tal. Entón hai que ser moi serio. Isto é, bueno, a primeira FEF é terriblemente longa, terriblemente exixente. As arbitraxes, mi madriña. Uf, non quero decir con isto que o Obradoiro perderá por arbitraxe, no, pero eu Bueno, creo que eso eu ten que acostumbrar os xogadores, eh? Eu cando seguía o Leima en LEB Ouro era unha cousa que me quedaba sorprendido. O sea, estás acostumado a ver ACB, que hai unha exixencia maior no arbitraxe, na depuración da defensa. Logo poden errar, poden acertar, pero que é o xogo, o que permiten xogar e como, no? Eu na LEB Ouro está claro que algúns equipos e algúns xogadores teñense que acostumar a ese novo rol, no?, que existe. Imos seguir co programa. Graciñas, Ovidio González. Moita sorte a semana que ven. Sergio, moita sorte a semana que ven. Moitas grazas. Robert, que levabas contigo aí? Que tiñas por aí? Moitas graciñas por estar con nós. Fanda, es que, mira, eh. Tremendo. Tremendo. E non os vaiades, que ahora vamos cos rapaces e as rapazas da Allariz e posteriormente o luxazo de Susana García falando da Copa Galicia. Queda bastante por ver. Moitas grazas a todos e continuamos. Unha apertiña. Parabéns ao Ensino, eh? Parabéns ao Ensino. Continuamos con Darío Méndez e a primeira das sorpresas que temos, o Club Baloncesto Allariz, desde 1969. Darío, moi boas outra vez. Como estás? Moi boas noites, como estás? Imos comezar, pois, imos comezar cunha pequena radiografía destos dous cracks, tanto Tito, que foi o liante, formador, creador, coordinador do club, como de Javi, que neste momento está nelo. Unha radiografía do club rapidiña, Darío, como pode ser? Pois eu coñezo a Tito dende fai moitos anos. Este año coñecín este ano a Javi, que é o coordinador da Allariz. Tito, bueno, Tito xa leva moitos anos de pista en pista, de campo en campo, foi director deportivo tamén da Federación Galega, adestrador moitísimos anos, logo xa falará el. Temos unha amizade dende fai moitos anos. E bueno, eu quería empezar, xa que me das oportunidade nesta parte do programa de falar de baloncesto galego, eu quería que os clubes galegos tamén tiveran unha oportunidade de falar deles mesmos, e como traballan, seus xogadores, seus xogadoras, como adestran, como a súa situación, a súa día a día, no? Entón, Allariz é un deses equipos que me chama moito a atención deses clubes, porque sendo unha poboación relativamente pequena, 5.000 habitantes, no? Algo así, no, Tito, Javi? 5.000 habitantes aproximadamente. Sí, pois, 6.000, máis ou menos 5.000, 6.000. Perfecto. Teñen moita presencia en seleccións galegas, no? E ademais, pues, non sei, eu calculo que en este ano que levo na Federación Galega, me veñen á cabeza xente nacida en Allariz, se me equivoco me decides, Aldara, Iria, Mara, Jana, Mauro, Breixo, que vai ser alcalde de Allariz en 30 anos. Hai unha cantidad de xente que ten, bueno, participando coas seleccións galegas en 3 para 3, en 5 para 5. Entón, chama a atención porque en un sitio moi pequeno, os que venimos de clubes, eu estive en 30 anos en Porriño, toda a labor que hai que facer para tentar de fichar, crear un equipo que haxa nivel, crear adestradores, amor polo básquet, chama a atención que un sitio así tan pequeno, relativamente, teñan tanta presencia, no? Campeonatos de España han participado masculino, femenino, é unha grande canteira. E despois porque técnicamente son moi bons xogadores, e moi boas xogadoras, técnicamente moi traballados, de pés, de saídas, de manexo de bola, lanzan todos, tiran todos e todas. Entón é un sitio que me chama a atención, no? E bueno, era para que falarades vos agora, Javi, Tito, de cómo, bueno, vuestra estructura, cuántos entrenadores tenéis, cuánta gente manejáis. Eu falaba un día con Tito, Tito moría da risa, porque eu lle dicía: "Mira, vos o traballo nos colexios, nas escolas, tal, como é para captar a xente?" E Tito se me dá volta, estamos na porta do pabellón, e me señalou el colegio que detrás, me dijo: "Ahí este". Es decir, trabajan con lo que tienen. Entonces llama máis la atención, ¿no? Chama máis a atención. Pois nada, dou paso a quen? Bueno, Tito, por la idade e polo respeto que te tengo, Tito, penso que deberías de empezar ti, como empezou todo esta aventura e como sei todo do básquet ali en Allariz. Bueno, a ver, eu creo que, digamos que o secreto do Allariz está en que sempre estuvemos dirixidos fundamentalmente por adestradores de Allariz. Mesmo hoxe no grupo de adestradores que se poda decir Javi, excepto un que ven a entrenar o equipo senior, se acaba de incorporar este ano ao club, por demais son todos xente de Allariz. E desde o club sempre quixemos mimalos para decir que os primeiros pasos como entrenadores, de monitores, de iniciación, sempre foron a conta do club. E eles, o compromiso deles é o primeiro ano sempre é unha labor desinteresada, estar de axudantes de outros entrenadores do club. E a medida despois que se acaban os títulos, se iban incorporando. Con eso que conseguimos? Pues conseguimos, primeiro, implicación. Implicación. O sea, claro, a implicación cos nenos de aquí e a formación, no? A formación que van ter. Eu creo que aquí incluso un ano que te invitei, viñexe unhas navidades e nos dixe unhas charlas técnicas que solamente pa o grupiño de nos de aquí, que digamos que estuveran moi interesantes. E logo, sí que é certo que eu creo que dentro dos adestradores que temos, temos un nivel, a ver, sin ser moi presuntuoso, bastante alto. Eu vexo traballar aos rapaces que temos aquí de adestradores e mira que levo anos en este mundillo e digo: "Joder, canto teño que aprender mucho". Porque me vexo obsoleto, honestamente, porque ves que son xente que se preocupa, que se autoforman, que falan constantemente, que, a ver, e eso, pois, digamos que é unha riqueza. Están entrenando un equipo e sempre tes na pista. Dous, tres adestradores que están de observadores mirando. O sea, é como un clinic cada día de entrenadores, pues, que teñen máis experiencia. Entende? E eu creo que eso é a clave. E despois, sí que é certo que desde o club levamos tantos anos que eu, por exemplo, o ano pasado entrenei a un equipo infantil, porque eu que digo a Javi, a ver, Javi, bueno, cando acaba a temporada eu sempre me retiro, levo retirándome 10 anos, xa o sabes. Pero eu que sei, tamén, Certo. Pero claro, ao final da temporada son tantos equipos que é moi difícil cubrir, non? Todos os equipos. E eu sempre digo, bueno, digo, a ver, pues ao final se se queda algo por aí, a ver se podemos, boto unha mão no que faga falta. Bueno, pues, o ano pasado con un infantil, claro, cando eu entrenaba esas nenas, digo, joder, o teu pai ten 45 anos, 50 anos e xa entrenei eu cando era da tua edad, macho. Con eso que quero decir? Que digamos que eso que falan de familia, pois nunca mellor dito. Me entendes? O sea, é algo e despois que os mismos pais que viviron isto son capaces de transmitir os valores que non estamos inculcando. Entón, resulta moito máis fácil. O sea, tú aquí dices que un neno falta a entrenar, previamente se pon claramente por qué non ven a entrenar e te mandan no WhatsApp, es que tengo non sei que, o sea, e se falta entrenar co seu equipo, é moi fácil que vaia a entrenar con outro equipo, me entendes? O sea, hai un compromiso que creo que eso, bueno, que é moi importante, e non sei se en outros lados pasa ou non, pero aquí, desde logo, eso se leva a rajatabla. Depois que se entrena ben, se entrena moi serio. E o que me decías ti de que se tira, efectivamente, aquí se tira, porque o tiro é unha parte importante dos nosos adestramentos, tamén se dice. Nótase moito, nótase moito, en serio, eh? Nótase moito. Son xente moi nova, como é o caso de Breixo, o Mara, por exemplo, que son os últimos en participar en concentraciones de Federación Española. Gana todo el mundo, Mauro, tal. Yo veo mucha gente, moita xente con moi bons fundamentos e é unha cousa que me chama a atención. Javi, pasamos para ti. Cuéntanos un poquito máis. Veña, dispara, dispara. Pois, a ver, Tito resumindo moi ben, nos estamos, como tú tamén ben comentaches, estamos nunha especie de Galia, nos somos como un pouco a especie de aldea de Asterix e Obelix a nivel baloncestístico, que temos unha particularidade que temos en especial, que hai moita implicación, todo o mundo está moi implicado. Entonces, desde os nenos están sempre moi metidos desde pequeniños, e nós sempre quisemos reforzar desde a base. Ahora mismo estamos en momento de baby basket Benxamí, sempre arrancando cos baby basket, bueno, pues temos, claro, un pueblo de 6.000 habitantes, pues ten ahora mismo, va a empezar pues unha veintena de rapaces de edad de 6 anos. Despois tes dous benxamís que tes a 25 rapaces, prácticamente vai haber uns 23 ou 24 rapaces que en edad benxamí. Entonces, claro, ahora mismo alrededor de 180 fichas vamos ter este ano. 16 equipos en competición. É un reto moi grande, pero claro, a verdad que te ilusiona moito porque ves que cada vez hai a xente máis implicada. Hai moita conexión entre os nenos e os maiores e eso se vai involucrando no feito de que os rapaces que xogan, pois podes ter os exemplos dos nenos que comentaches antes, pois queren ser, colaborar e te preguntan: "Que podo axudar?" Pois se queren ser axudantes, entonces entran como axudantes, despois se enganchan, acaban facendo o curso de adestradores. Entonces, digamos que son rapaces, como ben dixo Tito, que ao final se acaban quedando e acaban axudando moito aí. Entonces, bueno, pues temos unha labor aí moi bonita, un reto importante, sobre todo de crear afición e que en eso estamos. Darío, imos pola última, que o tempo apremia. Eu son o malo da película nestas cousas, sinto. Seino, seino. Que categorías? Vos tedes un problema coa categoría senior ou implica que os xóvenes, cando chega a determinada idade, Ten que ir a estudiar fuera, como levades ese proceso de junior a senior, por exemplo, non? A ver, os nosos equipos senior basicamente son con todos os xogadores que proceden do equipo da Allariz. Para nós non ten sentido ter un equipo senior como temos este ano na primeira división, na primeira división galega temos o noso equipo senior, si a maioría dos xogadores foran de fora. E non, e é o caso contrario. Si temos 11 fichas, oito son rapaces que se fixeron en Allariz desde que eran benxamíns. Si non, non sería. Nós temos experiencia de clubs próximos a Iguín que deron incluso un salto a EVA, pero que se quedaron sin xente do pueblo, o cual terminaron desaparecendo os equipos. Sí. E, en cambio, tú ves a calquer partido de Allariz dos nosos equipos senior e verás unha grada con 400 personas ali metidas, 350, o sea, os sábados 8 da tarde, cando xoga o Copo Seno de Allariz, xa poden transmitir de fútbol o Real Madrid e Barcelona, que a grada vai ter 350 personas, me entendes? E co senior femenino, que ten menos tradición, digamos, levamos un par de anos que estamos aglutinando tamén unha cantidad de xente. En concreto, este ano, pois, temos 11 licencias de senior femenino, nove son nenas que se fixeron desde Benxamín en Allariz. Entón, por iso digo que si se van para fora, bueno, pues en este caso, pues normalmente solemos buscar un sitio donde podan seguir adestrando. E eles solen facer. E o compromiso deles é vir sempre todos os venres ou se teñen algún día libre antes, ou se vir un día antes a entrenar. Bueno, é un pequeno hándicap, pero bueno, a larga creo que compensa. E unha última pregunta, Javi. Axuda, notades axuda, o Concello, patrocinadores, hai xente traballando que axuda económicamente, lóxicamente? Eles supoño que pagarán unha cuota, os xogadores e as xogadoras, como todo o mundo, pero tamén é importante en estos casos o tema patrocinador, o tema axuda ao Concello. Que me contas diso? A ver, ben, certo que o Concello, pois, por exemplo, o pabillón no que adestramos e xogamos é do Concello, e bueno, nolo cede as súas instalacións para poder adestrar. Gracias a eso se pode facer o que se fai, se non sería imposible, non teríamos un lugar nin donde, nin unha instalación, nin onde xogar, nin onde adestrar. Entonces, eso é propiedade do Concello, dá unha parte de axudas que tamén sempre son benvidas, por suposto, sempre axuda ao clube e sempre temos un contacto moi estreito con eles, de comunicación, e a verdad que eles o tema do baloncesto, pues, o teñen moi presente sempre, porque ven que se genera moita actividade gracias ao baloncesto e en eso están. E despois, pues, os patrocinios temos varios diferentes tipos de patrocinios en función de como sea da aportación. Hai patrocinadores de equipos das equipacións concretas, e hai xente, pois, que dá axuda, pero bueno, é certo que Allariz é unha vila, o sea, unha vila pequena, pois moitas axudas son, pois bueno, pois do que a xente fai, dá todo o que pode para que se faga actividade. Javi, Javi, tes licencia para nomear a esas empresas, eh? Puedes decirlo. Ben, pois, a ver, temos a empresas como, bueno, temos a Anxiños, por exemplo, que é un patrocinador importante, temos pois, ahora mismo, pois, me pilla, eh? Está o Plenus, efectivamente, o Plenus dá as equipacións para as camisetas de crecemento de todas as categorías de base de todos os equipos, pois as aportan eles. Está moi ben a idea de clube, está moi ben. Como viches nas imaxes, moita actividade ten o equipo de Allariz. Graciñas pola cesión tamén desas imaxes onde se ve a vida, non? Moita saúde a este club, que continúe progresando, e a Darío, unha vez máis, a noso mestre. Moitas gracias por este intre. Bueno, gracias, Javi, Tito, apertas. motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Que bons momentos pasamos ahora co Club Baloncesto Allariz. Moitas gracias a Javi, a Tito, a Darío pola cobertura que nos deron dese maravilloso traballo. Estamos xa co básquet femenino e dentro del, como non, Susana García. Moi boas, Susana, como estás? Buenas tardes, muy bien, fenomenal, un fin de semana moi completo. Se che parece, ahora que xa estás na cadeira sentadiña despois de tanta cousa, imos empezar a analizar o que foi a fin de semana. Bueno, casi antes do fin de semana. Se che parece, empezamos pola Liga Femenina 2. Pois sí, mira, el viernes a las 6 de la tarde se disputó en O Porriño, en el pabellón municipal de Porriño, la final de la Copa Galicia de Liga Femenina 2. Este partido lo jugaron el Marisco Santón Cortegada y el Maristas de La Coruña. El partido acabó con victoria del Maristas de Coruña por 2 puntos, por 63-65. Un partido muy disputado. Hasta el tercer cuarto había dominado el encuentro el equipo de Villagarcía, pero en el último cuarto, con un parcial de 6-19 para el Maristas, les dio la victoria por la mínima y consiguieron la Copa Galicia de Liga Femenina 2. En canto fin de semana, o plato estrela era a Copa Galicia, coa presencia de equipos moi importantes, como no caso de Ferrol, que xa estaba clasificado, e a semifinal. Se te parece, falamos da semifinal entre o Celta de Vigo e o Ensino de Lugo. Pois sí, a continuación de este partido se disputó la segunda semifinal de los equipos de la Liga Endesa y de la Liga Challenge. Recordamos que la primera semifinal se disputó la semana pasada entre el Baxi Ferrol y el Arsil de Pontevedra, con victoria para el Baxi por 90-47. Y la segunda semifinal, que es la que se disputó el viernes, fue entre el Celta FEMSA Zorca y el Durán Maquinaria Ensino, con victoria para las de Lugo por 80-68. El Celta se presentaba con la ya conocida baja de la nigeriana Ejifor por problemas burocráticos, problemas que parece que ser que ya están resueltos y la jugadora llegará a Vigo en los próximos días. No creo que para el partido del fin de semana, pero sí que en el debut en Vigo yo creo que ya estará la nigeriana. Tampoco pudo jugar la letona Sila por problemas físicos, nada grave, pero Cristina prefirió reservarla. Ensino siempre fue delante en el marcador, haciendo un partido súper completo. Y destacó Claudia Soriano con 17 puntos. Y por el Celta, como en toda la pretemporada, Cooper con 19 puntos hizo un partido súper completo. E chegamos á final na que Claudia Soriano volveu outra vez a ter a mestría na súa man, non? Declarada MVP, partido entre Ferrol e o Ensino. Pues sí, ya el domingo se disputó la gran final entre el Ensino y el Baxi, con victoria de las de Lugo por 71-64. El Baxi llegó a tener hasta 10 puntos de ventaja, pero no pudo con la constancia del equipo de Lugo, que hizo un partido súper serio y pudo influir en el Baxi el cansancio del partido de vuelta disputado en Ferrol el jueves, que les dio el billete para jugar la Eurocup. Esto porque en el último cuarto fue cuando se desfondaron un poco. Por el Ensino destacaron Jessica Fequiere con 15 puntos y otra vez, como tú bien decías, Claudia Soriano, que con 12 puntos, robos de balón, asistencias, fue lo que le valió además el conseguir el ansiado MVP. Tuve yo el honor de entregárselo y me hizo mucha gracia porque me decía que era la primera vez que recibía un premio de estos y la verdad es que estaba súper encantada, pero ya le dije que era bien merecido y que esperaba que tuviese una temporada estupenda. Seguro. Por parte del Baxi destacaron Pospisilova, que es esta jugadora que ya estaba el año pasado con 12 puntos, y una joven Ángela Matáis, Con 11 puntos y que tuvo hasta tres intentos triples en los últimos momentos del partido, muy bien tirados, pero que no quisieron entrar y que hubiesen puesto en aprietos al final al Ensino. En el descanso de este partido se entregaron sendas placas a Picuca Martínez, mítica jugadora del Celta, que yo tuve el honor de jugar con ella un par de temporadas. Mandamos, además, se parece, unha aperta moi grande a ela. A Picuca, sí. Y también tuve el honor de entregarle la placa. Pues un homenaje muy bonito, le entregamos la placa y pusieron unas imágenes de Picuca, unas fotos jugando y fotos de equipo, muy emotivo. Y también se le entregó una placa a la viuda y al hijo de Alberto Alcalde, el que fuera gran entrenador de los equipos de Porriño. Dos homenajes muy bonitos y muy merecidos. Con que te quedas así en resumo da Copa Galiza? Bueno, pues me quedo con que creo que es muy ilusionante la temporada de los tres equipos gallegos, porque mostraron un nivel muy, muy bueno en estos partidos que pudimos ver. E xa comeza a tempada, se te parece, falamos un poquiño delo, da primeira xornada. Pues sí, la semana que viene comienza la temporada. Se jugarán los tres partidos de nuestros tres representantes el sábado. Ensino viajará hasta Guernica, Baxi recibe a Araski y Celta viajará a Madrid. Yo creo que son tres rivales de nuestras ligas, de nuestra liga, y que ojalá, les deseo muchísima suerte en su debut liguero y ojalá que la próxima temporada, el próximo programa, perdón, podamos hablar y relatar tres victorias. Un luxazo, Susana, falar en primeira persoa da Copa Galicia contigo, estando presente nela. Un placer, como sempre. Con isto rematamos o programa de hoxe. Graciñas a todos os que nos ven por 7 Global TV, as redes sociais, gracias a todos os espectadores. E a semana que vene, máis, e se Dios quere, con mellores resultados, si pode ser aínda. Susana, unha aperta moi grande para todo o baloncesto feminino gallego. Igualmente, unha aperta para todo el baloncesto.